A ver, o PP, a CIP e min fan unha moción sobre corrupción. Carallo, imagino que será unha masterclass, tendo en conta que eles son os profesionais. Como sigue? Para. Queren condenar os casos de corrupción dos seus compis de bipartidismo. Como? Eu quedo pardo. Bárcenas, Los Puyol, Rodrigo Rato, Santos Cerdán, M. Rajoy, Juan Carlos I, Pepe Castro, etc., corruptos que todos coñecemos. Acciona, FCC, ACS, OHL, corruptoras que nin te soan. Estas son multinacionais da obra pública que reaparecen de xeito sistemático en todos os contratos amañados a cambio de sobresoldos e financiacións de campaña. A conclusión é clara. Non se trata de mazás podres nin de individuos aillados. É o sistema, a árbore, o que está enfermo. Vamos, que a captura de poder público por intereses privados é intrínseca ao modelo socioeconómico capitalista. Polo tanto, mudar esta realidade require medidas estructurais. En PEC, como radicais que somos, pretendemos ir á raíz do problema, con medidas programáticas como a declaración pública de bienes patrimoniais, publicación de contas reais de todos os partidos, a prohibición de que empresas ou directivos condenados por corrupción volvan a ter contratos públicos e incluso unha ordenanza para a expropiación de bens obtidos mediante corrupción. En resumo, exemplarizar os cargos públicos e imposibilitar as prácticas clientelares como as dos Castro en Ponteareas.